A Pobra do Caramiñal reparte unha viaxe Euro Disney. Coa campaña de comercio rematada, no sorteo de hoxe unha veciña da vila resultou agraciada cunha viaxe para 2 adultos e 2 cativos. Charo Vázquez foi finalmente a pobrense que gañou unha viaxe a Disneyland París na campaña Merca na Pobra e viaxa a Disneyland. Unha viaxe que inclúe 2 adultos e 2 menores de 12 anos para o cal o único requisito exixido foi mercar no comercio local. O sorteo levouse a cabo na Praza de Bastos e coa axuda dunha man inocente saiu a papeleta da gañadora. Pois a premiada é Charo Vázquez, que mercou en Sport Maniotas. Este boleto a que lle tocou a viaxe a Disney para 2 adultos e 2 menores de 12 anos, cortesía neste caso do que do Concello. E animamos a xente que veña á Praza de Bastos porque a partir de xa empezamos tamén o que é a campaña de Volta ao Nadal, Volta ás Caramiñas, onde poden gañar o que é o produto para a cena de Noiteboa de fin de ano.